Boa tarde, xente, aquí estamos un día máis con un novo episodio desta serie do mes da ciencia contada en galego, comenzando xa esta cuarta semana, case a punto de rematar o gallá estas 21 entradas máis vistas, máis lidas, que trasladarei a esta ferramenta de YouTube da miña conta de Instagram ao formato audiovisual con deses fíos, con eses chíos que fun recollendo con esas 21 entradas máis vistas, máis lidas, ou artigos máis vistos, máis lidos, con maior impacto, maior número de lecturas, de visitas ou comentarios que levo recibindo dende que comecei a logo polo 2013 escrevendo en castelán unha bióloga na cocina, e que no seu momento, hai 2 anos, decidín escrevelos en galego, e agora, polas circunstancias da pandemia, achei que neste mes por excelencia da ciencia en galego, por esa grande labora que fan, pola promoción, pola divulgación, pola difusión da ciencia que se conta, escreve, lee, difunde, divulga ou fai en galego polas bibliotecas públicas galegas, escolares, polos centros de ensino, polas persoas a nivel individual, moitísimos divulgadores que están a facer moitísimas actividades dentro do que lle permite a presencialidade polas circunstancias da pandemia, e esas actividades que se fan por organismos, institucións, asociacións ou entidades a nivel de toda España ao longo de todo este mes, para dende esta pequena seneliña con todo o xeito amador, pero con moita paixón, moita ilusión, moita motivación, trasladar tamén esta parte deste coñecemento que recollín e que dispuxen e que a xente gostou e ido o seu apoio, e que agora quero que quede non só aquí nesta ferramenta de YouTube, senón tamén dedes unha lista de reproducción do mes da ciencia contada en galego 2020 na miña canle Cociñando con Ciencia, por ser queredes en calquera dos dous formatos obter este coñecemento. E hoxe, comezando esta cuarta semana xa, falamos do episodio número 16, o 16º, que corresponde coa entrada que dediqueille a os 1001 nomes que podemos atopar dos azúcares no etiquetaxe dos alimentos, que comezo o fío dicindo que non é azúcar oculto, porque en realidade non está oculto por lei. O regulamento 1169/2011 obriga a que tanto os alérxenos como todos os ingredientes que forman parte dese alimento ou produto terminado final se atopen dispostos na lista de ingredientes en orden decrescente, según as cantidades nas que están presentes neste alimento, os que están en maior cantidade no comezo da lista e no final os que están en menor cantidade ou concentración. En moitos casos os nomes son desconhecidos para o público, non saben que estes nomes se refiren a azúcares. E logo temos que para min son un xeito de ser azúcar libre, porque igual que nos zumes ou nos sucos o azúcar non é o azúcar propio da froita, senón o que se atopa libre, acho tamén que neste caso é un azúcar libre, porque se lle engade tanto nós cando facemos a nivel caseiro esa bolacha ou ese biscoito, ademais dese azúcar propio da fariña ou de outros ingredientes que engadimos, tanto que se fai a nivel industrial. Se puidéramos medir as cantidades e facer unha lista de ingredientes a nivel caseiro, sería moi semellante en orde decrescente a que topamos no industrial. Só que no industrial, canto máis procesado sexa, máis aditivos, coaxudantes, emulxentes ou conservantes terá, para que a industria teña a seguridade alimentaria de dar un produto seguro para o consumidor, mantendo as súas características organolépticas, os parámetros físico-químicos, sobre todo os controis microbiolóxicos dese alimento, e mantendo a vida útil e comercial do produto para que lle sexa rentable. Non será o produto máis san, pero sí seguro. Cosa que, dende un punto de vista caseiro, non podemos garantizar en moitas ocasións nin que sexa seguro polas malas prácticas de higiene das persoas que cociñan, dos manipuladores. En algúns casos tampouco é san de todo, porque estamos empregados mesmos ingredientes, só que noutras cantidades e noutros formatos. E aclarado isto, fixe unha división dos diferentes nomes entre os que se refiren a monosacáridos, ou unha soa molécula de azucre, disacáridos, dúas moléculas de azucre, e outros nomes con diferentes orixes ou outros nomes característicos. No caso dos monosacáridos, temos a glicosa, que é o azúcar máis coñecido, que pode ter como sinónimos o da dextrosa,
o da destroza anhidra, que non está hidratada, destroza monohidratada, é dicir, cunha soa molécula de agua que favorece a súa hidratación. Logo aparece tamén o aditivo E1200 e outras formas alternativas da estrutura da glicosa, que son o caso das destrinas, así máis as maltodestrinas, que son o E1400 e logo o E459, que son as ciclodestrinas, que son como glicosas con estrutura circular que serven en moitas ocasións para encapsular, para engaiolar certos principios activos e moitos excipientes de fármacos nutracéuticos ou alimentos funcionais para que poidan atravesar mellor e circular mellor polo noso aparato circulatorio ou pola nosa sangue. No caso da fructosa, xa falamos dela, no caso das fructosemias, e a quedanos a galactosa, que tamén ten outra patoloxía do seu metabolismo, que é a galactosemia, e que moitas persoas que sofren desta galactosemia deben de fixarse na etiquetaxe de que non apareza os aditivos H ou H 4511 ou H ou H 4512, porque son aditivos que teñen relación con proteínas da leite de vaca que poden darles problemas. Logo nos disacáridos temos o máis coñecido, o azucre do leite, a lactosa, formado por unha molécula de glicosa máis unha de galactosa. Coñecemos os intolerantes á lactosa, que teñen unha falla, unha perda parcial ou total da lactasa, non dixiren correctamente a lactosa, e que deben de ter moito ollo tamén na etiquetaxe, ademais dese H ou H 4511 e 4512, de que non dispoña de aditivos como E 207, 325, 327, 401, 480 e 966. Logo temos a sacarosa, azucre común, azucre de mesa, composto por unha molécula de glicosa e outra de fructosa, que igual que a intolerante a la sacarosa, a lactosa, en menor medida, con menor prevalencia a nivel poboacional, temos intolerantes a sacarosa. Por que? Porque ten unha falla, unha perda total ou parcial da sacarasa, enzima que permite digerir xa os alimentos cando comezamos a mastigalos na rexión bucal, e que xunto con un derivado do outro disacárido, que é a maltosa, formado por dúas moléculas de glicosa, que é a isomaltosa, pode dar lugar aínda a outra patoloxía xunto coa sacarosa, de mala digestión, mala absorción ou unha alteración no seu metabolismo, que é a enfermidade denominada polas siglas DCSI. Esa maltosa toparemosla como sinónimo, ademais de xarope de maltosa, xarope de malta, tanto de orixe do cereal da cebada como de orixe do cereal do arroz, e esa isomaltosa, o maltitol como polialcohol, e ese azucre que permite facer todas esas estructuras ou esas formas, como se sopráramos un vidro, que é o azúcar isomalt. E logo temos o caso dos azucres con nome propio, con unha orixe coñecida: o azucre invertido, o azucre diamante, o azucre candy, o azucre perlado, e aquel que se atopa de xeito espontáneo nas xeleas, nas mermeladas, como o gato de Schrödinger, que está vivo e morto, e a glicosa e a malafrutosa, que se atopan xuntas pero sen dar lugar á sacarosa. Logo temos o caso do azucre de caña, que tede esa forma coñecida nos países de Latinoamérica como guarapo, pero tamén tede esa forma evaporada, dese xugo desa caña de azucre, e a versión evaporada e concentrada, que sería ben coñecida como panela, non? Logo tedes o azucre moreno, teñemos aquí un caso, que é o azucre que non se refina desa sacarosa común ou azucre de, perdón, sacarosa, azucre común ou de mesa, ao que se engade, ou dependendo do proceso, ou se acrescenta ou se engade, ou se separa a melaza desa sacarosa cando se está levando a cabo ese proceso de refinamento para dar lugar a ese azucre común. Aquí nesta fala vos de integral, non fagades caso, obtense así a partir da melaza dese procedimento de refinamento da sacarosa. E logo temos o caso dos siropes, e máis dos que non existen en galego esta palabra, dos xaropes. Temos como xaropes máis coñecidos o xarope de glicosa e o xarope de maínzo. Dentro do xarope de maínzo, decirvos que se combinamos o xarope de maínzo máis o ácido tartárico combinado co potasio,
podemos arrogar o azúcar glas. Ainda que estes azúcar glas que atopades nos mercados son azúcar común, sacarosa, con un pouco de amido de maínzo, por iso son tan fariñentos. E outros azúcar, desculpad, outros xaropes de maínzo son os HFCS, HFCS, que son os que teñen un maior contido de fructosa na súa composición. Son pouco saudáveis porque a maior parte da glicosa deses xaropes de maínzo transformase en fructosa, por iso para moitas persoas resulta, polo que explicamos no caso da fructosemia, intolerable. E logo temos os siropes que non existen en galego, que serían o sirope de pradario, que é o arce, que é esa folliña da bandeira dos canadenses, tamén coñecido como mel vegano, e logo o sirope de ágave, que é igual que no caso do azúcar da caña, ese xugo que se extrae da planta do ágave, semellante a mel en textura, pero que ten ata un 60% de azúcares en disolución. E logo para rematar temos as meles, que tamén son azúcares, ademais de outros compostos, pero sobre todo son azúcares, e que teño aquí un libriño, agasallo do Indicación Xeográfica Protexida Mel de Galiza, onde temos que en Galiza producimos mel de multiflores, mel de silva, mel de castiñeiro, mel de eucalipto e máis mel de breixo. E aí podedes ver pois as diferentes características de cada unha destas meles. E xa para rematar, tedes os adozantes ou edulcorantes, ademais dos polialcois, tedes a sacarina, a sucralosa, o aspartamo, cuidadiño, persoas fenilcetonúricas, porque é a fonte de fenilalanina, o acesulfamo K, ademais de outros aditivos como é 960, 961 e 969. Ata aquí chegaría o vídeo por hoxe, agardo que gostarades del, vemos no seguinte, deica.